Catro proxectos do IES 12 de outubro. O CIF A Farixa, o CIF de Vilamarín e o Porto Vello veñen de ser recoñecidos pola Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e FP como a mellores proxectos de innovación no ámbito da formación profesional. Estes galardóns teñen como finalidade impulsar a calidade, a excelencia e a conexión co tecido productivo, promovendo o traballo colaborativo entre centros educativos, empresas e outras entidades. Na edición deste ano foron recoñecidas en total 45 iniciativas en toda Galicia, na que participan 30 centros como coordinadores, ademais doutros 45 colaboradores e 76 entidades asociadas. As propostas abarcan desde o deseño de materiais e recursos didácticos ata melloras tecnolóxicas ou científicas vinculadas a procesos produtivos reais. Tamén se inclúen actuacións para a orientación profesional do alumnado, co obxectivo de facilitar a súa inserción laboral e combater o abandono escolar. As especialidades máis presentes nos proxectos premiados son as de transporte e mantemento de vehículos, madeira, moble, cortiza, electricidade electrónica e hostelería e turismo. A iniciativa enmárcase na Estrategia de Formación Profesional Galicia 2030, que aposta pola innovación, a digitalización e o emprendemento como eixes para transformar o modelo educativo da FP. Esta estrategia promove unha formación profesional conectada coa realidade das empresas e adaptada aos cambios do mercado laboral, reforzando a colaboración público-privada como garantía de calidade.